A Ría da Estrela presentará este xoves en Fitur dúas novas peregrinacións marítimas, unha con etapa previa en Oporto e outra vencellada á Vía Querinísima. Este mércores comeza unha nova edición de Fitur e a Ría da Estrela estará un ano máis para dar a coñecer o seu destino. Nesta ocasión, a entidade presentará no Certame Internacional de Turismo máis importante dúas novidades centradas en peregrinacións náuticas, un espazo que o presidente da ADR Ría de Muros e Noia define de esencial. Como geodestino, que é a Ría Noia Muros, que aí estamos os 5 concellos, que é Muros, Outes, Noia, Lousame e Portodosón, pois queremos estar ali, debemos estar ali. Un pouco para enseñarlle xa non só á comunidade, sino a toda España e a todo o mundo, pois os encantos do noso geodestino. Un geodestino pois que ten unha singularidade, non? Pois sempre dicimos que nós, comarca Ría Noia Muros, estamos entre dous geodestinos moi potentes, que é Costa da Morte e Rías Baixas, e sempre estuvemos aí un pouquiño como olvidados, non? A comarca Ría Noia Muros é unha comarca pois que ten moitísimas cousas que ofrecer. Aí temos pois a nosa ruta de senderismo, aí temos a nosa gastronomía, aí temos a xente que é super amable e cada vez que ven a xente a Portodosón, a comarca, a Noia, a Muros, a Outes ou a Lousame, pois sempre volven. Nesta ocasión, a Ría da Estrela dará a coñecer as peregrinacións marítimas con etapa previa en Oporto e outra máis vencellada á Vía Querinísima. O que levamos este ano pois é a ruta do mar e o Camiño de Santiago, para que todos esos tránsitos, tanto que veñen do norte como que veñen do sur, pois recalen na nosa ría, e recale pois ou ben en Muros ou ben en Portosín, e que fagan o Camiño de Santiago, esas 100 millas náuticas, e despois que fagan pois o trayecto ben desde Muros a Noia, ou ben desde Portosón a Noia e tiran hacia Santiago, e bueno, pois poñen eso en auge, e bueno, xa sabes que o Camiño de Santiago pois está reconocido polo Arzobispado, podes levar, xa ter a túa credencial. Falta a oficialidade da Xunta de Galicia, agora vamos a ser unha ruta cultural, que eso xa estamos 8 proxectos que está presentando a Xunta de itinerario cultural, pero bueno, pois nós seguiremos luchando e traballando para que máis tarde, máis temprano que tarde, pois a Xunta de Galicia pois tamén nos faga oficial o Camiño de Santiago. Oujo estará o xoves presentando ás 4:30 da tarde a proposta da Ría da Estrela, protagonizada por unha ruta marítima que ten a súa orixe en Italia, a Vía Querinísima. Que saleu de Creta e fixo escala, pois estuvo en Cádiz, despois estuvo aí polo tema dos ventos, foi a Canarias, pero bueno, parou en Oporto, e despois do Oporto ele quería facer tamén o Camiño de Santiago e recalou en Muros, non? E iso, bueno, pois xa ten unha historicidade, e que ademais que temos que unir pois a Vía Querinísima que tamén que a Ría de Noia Muros, e que as dúas bueno, pois cos dous proxectos que teñen moito peso, pois ser capaces de unir esforzos e conseguir pois que sea declarado itinerario europeo, e en eso estamos luchando, non? Temos ya que agradecer pois tamén a Vía Querinísima, que quen foi o navegante foi Pietro Querini, pois que pensaran en nós, que colaboren con nós. A Ría da Estrela non se perde esta cita, participación en Fitur da que Oujo fai sempre un balance positivo. Si estás ao mellor, pasas desapercibido, porque ali sabes que estamos no pabellón de Galicia, hai moita presentación, pero se non estás botanche de menos, entón temos que estar ali, non? E ali conoces a xente, ali tamén pois estás con moitísimos periodistas que se veñen a interesar polo noso proxecto, tes pois contacto con eles, a xente ven a interesarse, e claro, se ven a alguén a interesar e non estás, entonces sí que che botan en falta, non? Entonces hai que estar en Fitur, e nós, bueno, eu creo que sempre que estuvemos a comarca Ría Noia Muros, sempre trouxemos algo positivo, e sempre vamos en un graniño de area que vas colocando, e non ten nada que ver o proxecto que nos presentamos, pois hai 5, 6, 7, 8 ou 10 anos, co proxecto que ora está, que xa ten o seu nome, e que presentará o 22 de xaneiro este xoves ás 4:30 da tarde, acto denominado o Camiño Marítimo, unha singladura histórica cara a Compostela e que se realizará no stand de Galicia en Fitur.